implicar o tecido político, social e económico na recuperación dos bancos marisqueiros e da produtividade da ría de Noia. Con este obxectivo nace a Mesa do Mar, que se constituirá oficialmente tras a súa aprobación no pleno da próxima semana. Como sabe todo o mundo, a capacidade produtiva da ría de Noia mermou considerablemente e iso provoca pois que os mariscadores e as mariscadoras pois obteñan uns ingresos moi mermados con respecto a outras campañas marisqueiras. Ademais, os partidos políticos representados na corporación integrarán esta mesa representantes da Subdelegación do Goberno e da Delegación Territorial da Xunta na Coruña, así como a Confraría de Pescadores, a Agrupación de Mariscadoras AP e a Plataforma en Defensa da Ría Plademar. No Concello xa viñamos advertindo cando estábamos na oposición que era necesario esa coordinación das diferentes institucións e agora pois levamos a pleno a creación desa Mesa do Mar. Quen participa nesa Mesa do Mar? Bueno, pois participará na Mesa do Mar todos os partidos políticos con representación municipal, participará tamén a subdelegación do Goberno na provincia da Coruña, a Delegación Territorial da Xunta de Galicia e tamén queremos que as entidades sociais teñan unha representación. Por un lado, a Confradía de Pescadores de Noia, que é fundamental nesta cuestión, e despois tamén dúas asociacións, que é a Agrupación de Mariscadoras AP, que tamén teñen moito que decir, porque afecta moito, digamos, que ao seu ámbito esta cuestión, e despois tamén queremos que teña representación unha entidade social que é Plademar, que é a Plataforma en Defensa da Ría de Noia, que tamén ten que ter un papel fundamental neste eido. Este organismo permitirá unha mellor coordinación institucional á hora de implementar medidas e poñer en marcha programas de recuperación integral da actividade marisqueira en beneficio do sector.